Boa tarde. Pois imos dar comezo ao inicio desta homenaxe a parte, digamos, máis académica para demostrarche, María Xosé, que en realidade nos loitamos contra o silencio. Para demostrarche, ademais, que sabíamos que sería silenciada e, polo tanto, aquí estamos as mulleres para que non te silencien máis. Vou ler dous anaquiños que escribiu María Xosé Queizán en Recuperemos as mans e en Evidencias, porque isto vai facer evidente o que elas van falar despois. Di María Xosé en Recuperemos as mans: o noso sexo é un misterio para nós. Os seus segredos coñeceos o xinecólogo, que é, para a grande parte das mulleres, o único ser que lles ve os xenitais. Cantas mulleres colleron un espello e ollaron a zona prohibida. De pequenas dixéronos que era pecado, algo que non se debe ver nin tocar, unha especie de tesouro que hai que guardar oculto e intocável, reservado para un home, mellor dito, para un pene. Foi así como o noso corpo se converteu nunha arma de alienación, transformado nun extraño que non podemos coñecer, nin controlar, nin gozar, e que nos asedia como un inimigo. En Evidencias, hai tantos anos, María Xosé Queizán escribía algo que segue sendo tristemente actual. Hoxe somos máis as mulleres que tomamos a palabra a custa de moitos sacrificios. Pero que palabra tomamos? Para entrar no mundo da cultura, que foi couto privado masculino durante séculos, compre aceptarmos a escala de valores estipulada, onde non teñe cabida a nosa identidade, o noso corpo real, o noso espazo e os nosos problemas. A igualdade, que sobre o papel se nos concede ás mulleres, é unha trampa. É o que se nos impón no terreo cultural. Mediante a equiparación, o colono continúa condicionando a colonizada. Permítesenos subir ao seu tren cultural, sempre cando asumamos o seu modelo, entremos polo aro, contribuamos a difundir e cimentar as súas ideas. Quérennos asimiladas. Pero mesmo así, as escritoras quedan no segundo plano. A competencia é desleal. Calquera autor, cunha mediocridade, consegue o que para unha muller é casi quimérico. O traballo dunha muller debe ser excelente para ser xeralmente recoñecido. O mellor piropo que recibe unha obra é non parece dunha muller. Como podedes comprobar, estas afirmacións merecen unha reflexión, sobre todo na súa vixencia despois de tantos anos. E para iso están hoxe as convidadas a esta mesa que van falar pola mesma orde que está no programa de man, ainda que volvemos lembrar, van falar de dúas cousas distintas. Por unha banda, Carme Adán e Elena González van falar dos dous libros que reedita a Consellería da Cultura Galega. Este é unha das grandes diferenzas respecto do Acto de Santiago. No Acto de Santiago non tiñamos ainda o libro físico e estamos moi contentas de poder dar esta prestancia física. Entón, elas van falar destes dous ensaios, do proceso de edición e sobre todo da vixencia que teñen moitas das reflexións que María Xosé Queizán facía como pioneira naquel momento. E María Xosé Porteiro e Yolanda Veloso van falarnos do feminismo en Vigo. As duas foron concelleiras nesta cidade que tanto fixo polo feminismo e onde tantas loitas se libraron. A cidade onde moitas desas loitas foron auspiciadas polo pensamento de María Xosé Queizán. Por iso creemos que esta tarde académica, reflexiva, histórica e, ante todo, cariñosa, pois vai dar conta de cal é o pensamento de María Xosé Queizán. Así que deixo-vos con elas, vou-vos lembrar a orde para vos mesmas, para que non vos recoñeza a través das vosas facianas, pero sí a través da orde. Son Carme Adán, Elena González, María Xosé Porteiro e Yolanda Veloso, por orde alfabética. Así que, sen máis, deixo-vos con elas. Ben, grazas, Sigma. Retomo un pouco as palabras que facía na presentación, dicir, a necesidade de reler estos textos. Por que ler estos textos 4 décadas despois?
que nos aportan, que nos traen. Eu vou facelo desde unha óptica do pensamento, como quizá nos leva a pensar o feminismo, recuperemos as mans dos anos 80. Pero desde para mí unha cuestión que é central e que además vista agora, e despois o podemos deixar aí para un debate posterior, que é a crítica ao materialismo dese momento, sobre todo o materialismo ortodoxo. Certo que moitas das autoras feministas neste momento están nunha volta á revisión do marxismo e do materialismo en xeral. Isto já estaba acabando pues, unha das máis coñecidas es Karen Barra, que é unha discípula de Judith Butler e de Donna Haraway, e ela volve aos temas centrais do materialismo, evidentemente, de outra óptica. Pero cando de leí recuperamos as mans, despois de tantos anos, estos días, estos meses aquí de edición, ya, pero que ben, non? Nos anos 80 está dialogando con todas esas marxistas que xa decían isto das mulleres é diferente a noción de clase, porque hai algo en a noción de clase que podemos cambiar socialmente e hai algo distinto que non queremos falar en termos de natureza, porque eso nos leva a un esencialismo que sabemos onde nos coloca, non? Un esencialismo secular, pero ao mesmo tempo tamén estamos presas de esa categoría muller, de como María José utiliza a noción de esclavo. E, bueno, a un esclavo pode ser liberado, pero as mulleres non poden ser liberadas da súa esclavitud. Entón, en esa noción, a verdade que dá para releer con moita calma e ver os debates que se están dando actualmente sobre ser mulleres, sobre a familia, sobre o cuidado, sobre a maternidade, sobre esta volta, non? Das Dead Wives, como se denominan, e eses cantos, non? A tranquilidade e a liberdade de escoller o ámbito do privado. E además, a mí me gusta moito porque María José nos anos 80 entra moi ben en debate con todas as autoras feministas francesas, italianas, que poñan a un responsable pues a Platón, ¿no? ¿Por qué no? Porque a este señor que se le ocurre, ¿no? Que todo o mundo das ideas pues está moito mellor que o mundo material e aquí saben que temos o libro por lelo. Platón proclama que a verdade está na idea, proporciona así as ciencias económicas a teoría de visión do traballo. Uns pensan e outros traballan. Cada un no seu papel, mas deixando ben claro que o mérito polo resultado do traballo é de quen tivo a idea e non de quen a executou. Esta crítica, que además dentro de toda a filosofía feminista vai a ser constante a ese idealismo que además deixa fora claramente desde o inicio as mulleres, porque as mulleres ben sabemos que non tenen razón ni racionalidade debido a diferentes cosas porque tienen útero, porque tienen regla, porque non as teñen, ou por diferentes, non, por as hormonas, cualquier excusa es válida para que as raciocinios sean levadas polas emocións. Deixan as emocións, como María José vai analizando nos seus textos aquí, como algo sin importancia. Si agora que temos diferentes perspectivas, diferentes teorías das emocións, moitas tamén para analizar con lupa, porque son un regreso, unha regresión a esa dicotomía e a se volver a situarnos en natureza, pero esta habilidade de volver a situarnos en ese por qué fomos excluídas da construcción do pensamento. Entón, ese recuperemos as mans é un recuperar da praxe, da acción, con unha crítica tamén ao que esqueceu o materialismo en súa versión máis ortodoxa, que moitas leímos cando éramos máis novas, na cal o traballo solamente é importante en tanto que traballo salarial. E ese punto cego da retina de Marx, de Engels e de todos os fundadores do materialismo histórico, claro, nos traemos hasta hoxe, que é difícil de valorar os traballos do cuidado, os traballos do fogar, o traballo que se fai supostamente, no? Como decía, recordades a teórica política Juan Anzotir, por amor, que é rentable que o amor ao capitalismo, unha cosa nas cuales, vamos, traballamos tanto e tan alegres, tan contentas, e sobre todo, con tanto amor, que así é normal que as mulleres tomen moito
moitísimos máis ansiolíticos que os homes, porque o amor é que te deixa agotado, vamos, cansadísima. Pois de todos esos temas xa estaba María Xosé falando nestes textos. A mí me parece super importante que a xente máis nova, que igual non os leo, vesa coa óptica de hoxe, que lo decía moi ben a propia Queizán, os libros son para que se sean releídos, ¿no? Que se sean collidos cando o pasar do tempo, non para lelos desde solamente aquel tempo, sino para lelos hoxe, non? E que pasa hoxe co traballo asalariado, co traballo das mulleres, co traballo do cuidado? O valoramos? Seguimos sin valorarlo. O sea, moita corresponsabilidade de conciliación, pero nada. Son todas un pouco palabras xocas. E que ocurre coa familia, co concepto de familia que María Xosé le dedica un capítulo neste libro? Sigue sendo a familia unha cárcere para as mulleres? Iso aí o interrogante. Que ocurre coa maternidade, que tamén é un punto de reflexión, dados conta que estamos nun momento onde, se vives unha librería, temos moitos libros sobre as novas maternidades, os novos discursos sobre a maternidade, as novas teorías da maternidade, bueno, a exaltación da maternidade, nos daba para... Fixemos un debate xa o ano pasado no Museo da Cultura Galega, que nos foi para moito debate justamente sobre por que non seguimos falando das maternidades e as nuestras paternidades, pues cuando alguna exerce se le aplaude como si fuera una cosa desmedida y que tenemos que además, vamos, incumbrar. Pues, todos esos temas tan pertinentes neste momento os ides a topar neses textos. Moitos máis que Elena a fundar agora, a lingua e as mulleres, a nación e as mulleres, esa relación de, bueno, a sexualidade negada, a sexualidade como descoberta, pero para animaros a lelo con ganas. Creo que é moi importante, como decía antes, e así o considero, que tamén coñezamos as nosas referentes, porque moitas veces coñecemos ben textos que venen de fora, e é unha primera que igual, pues, non sei, leía as inglesas antes que leía incluso a María Xosé, ou incluso antes que leía a José de Castro, pues leía a Virginia Woolf. Entonces, leímos antes outros textos que se nos dixeron que eran centrais, e os textos das nosas referentes, a veces os temos esquecidos, ou silenciados, ou non os manexamos, ou non os valoramos, non? Entón, contra ese silenciamiento, contra ese non querer, moitas veces, recoñecermonos nas que fixeron camiño e no legado feminista como mulleres galegas que somos, estos textos son absolutamente fundamentais. E como tales, teñen vida propia, é dicir, independentemente de, gracias María Xosé por escribiros, por pensaros, por defenderos, a todas as que estáis aquí do movimento feminista, por loitaros na rúa, pero é importante, sobre todo, que escribimos un pouco para os nosos lineares, que estén aí para as máis novas, para que os coñezan, para que os debatan, para que os coñezan dentro de anos, e como debatimos a María Wollstonecraft e a Lemos, ou a Simone de Beauvoir, pues así debemos ler, debatir, estar en acordo, en desacordo, pero dar ese debate de ideas, porque é verdade que as ideas non cambian o mundo, pero que sin ideas o mundo non cambia. Os sentimos por Platón, pero non as ideas, non moito por él, pero bueno, tamén non é o que importe, pero as ideas non é a propiedade de os homes blancos e de ninguén, o pensamento sempre é plural e múltiple, e iso é algo que o feminismo demostrou e demostra todos os días, que o pensamento das mulleres transforma o mundo, así que esa era a faceta de María Xosé ensayista, María Xosé Queizán, filósofa, que hoxe quería reivindicar aquí para todas, así que animaros para os clubes de lectura, recuperemos as mans e evidencias. Gracias. Antes de nada, antes de comenzar a miña intervención, deixademe que dé as grazas. Hai que darlle as grazas en primeiro lugar a María Xosé Queizán, porque con estes textos inaugurais, ainda que algo matizarei isto de inaugurar, encontramos a unha escritora que ten unha vontade integral, un plan de escritura integral que non ten parangón naquele momento nas letras galegas.
María Xosé Queizán, escritora de narrativa, de artigos xornalísticos, de ensaios, de teatro, de guións de cine, de poesía. E é moi interesante ver en que orde van saindo estes xéneros á luz pública, porque o que nos está poniendo de manifesto é a unha escritora que cree realmente no poder da escrita e que ten vontade de cambiar o lugar que estaba predestinado para as autoras no ritmo do fluir editorial. Non é casualidade que María Xosé Queizán comece escribindo unha novela e que despois siga no mundo do xornalismo, aínda que habitualmente, mea culpa, nas historias da literatura, nos achegamentos panorámicos que facemos a obra de María Xosé Queizán, esquecemos moi a miúdo a súa obra publicada, a obra feita durante o tempo aínda baixo a boca de Franco, no tempo da dictadura. Digo isto porque se nós dicimos os ensaios pioneiros de María Xosé Queizán, parece que María Xosé Queizán empezou a escribir en 1976, 1980, que naquela altura xa levaba moito andado e xa levaba moito tempo poñendo en debate a cuestión e a posición das mulleres, a través, por exemplo, dos seus artigos que Marga sempre reivindica que algún día tenemos que xuntar e publicar xuntos. Cada pode ser a próxima proposta de edición para o Consello da Cultura. Vamos facelo en público, que así non se pode negar. O caso é que para mí é moi importante entender que no labor dunha pioneira como é a pensadora María Xosé Queizán, pero reivindicar en particular esta faceta, que é a faceta que habitualmente esquecemos dela. Cando falamos da pensadora María Xosé Queizán, hai que ter en conta polo menos dúas cousas. Hai unha trayectoria previa dunha escritora que pensa o mundo desde moitos lugares e que ten a capacidade tamén de crear. Isto é moi poderoso. E unha segunda, para que unha pensadora teña esta responsabilidade do seu tempo, para que se faga cargo dos debates do seu tempo, significa que está moi atenta o que está pasando en grupos de mulleres, en grupos de debates, no que está pasando na rúa. Porque eu non sei moi ben como era a vida de María Xosé Queizán, que non vai falar da súa vida con ela que diante. Pero todas lemos e todas falamos con ela en algún momento, e nos momentos en que ela está escribindo estes ensaios, está facendo todo, absolutamente todo. Estuda, traballa, escribe, sai á rúa, participa nos grupos, coi os fillos. É impresionante, claro, non sei se é un modelo para as mulleres de hoxe, pero a cuestión non é esa. A cuestión é que temos aquí unha muller que é moi responsable e que ten unha responsabilidade claramente política. Unha responsabilidade naquela destaca porque consigue escribir estes ensaios pioneiros, pero evidentemente ela é unha máis nun movimento feminista plural, un movimento feminista onde hai unha actividade incesante, como se pode ver a través do traballo de documentación do Consello da Cultura Galega e en concreto do Centro de Feminismos de Igualdade, nunca sei yo, de documentación, de feminismo, eu debería saber, eu suspendí de Elena. Para mí isto é moi importante, para que saia unha flor así, ten que haber un humus, ten que haber un contexto. E María Xosé, cando está escribindo estes ensaios, é de alguna maneira a nota máis relevante, a nota sintomática. É pioneira como pensadora feminista galega. Sei que hai outros traballos previos, pero ela ten a vocación de facer un traballo de reflexión sobre os debates políticos e sociais do seu tempo. E iso aparece nos seus 3 primeiros textos. Porque o que recollemos aquí, recuperamos as mans e evidencias, non son exactamente os 3 primeiros libros de ensaio. Primeiro está A muller en Galicia, pero evidentemente o pensamento vai modulándose, vai cambiando conforme se vai negociando cos tempos, non? En realidade, desde A muller en Galicia ata Evidencias, desde os anos 70 ata finais, ata comezos dos 90, ata comezos dos 90, María Xosé Queizán está pensándose e repensándose. E nese sentido, está dándonos as notas, está dándonos as pistas sobre como se están modificando as liñas
de acción do feminismo en Galicia. Pasa do marxismo, ser unha militante da UPG, a ser unha feminista materialista, por lo tanto moi atenta ao que está pasando, como contaba antes Carmen Adán en Francia, ¿no? E finalmente chega claro o feminismo da diferencia, perdón, feminismo independente, desculpades, é como remata este texto. Por tanto, aquí temos non só o traballo de pensamento de María Xosé Queizán, senón un río que nos permite diagramar o que está pasando aquí. O feminismo en Galicia, nos ensaios de María Xosé Queizán, xorden, evidentemente, do marxismo, xorden da influencia dos feminismos europeos particularmente, xorde do pensamento en xeral sobre como facer un mundo xusto, xorde do pensamento postcolonial e en particular da negritude. Con estas ferramentas é como se pode pensar un feminismo onde a nación ten un lugar, porque non era tan doado nestes momentos, eu podo comparar moi ben co caso catalán, non era tan doado integrar a cuestión da nación neses momentos de feminismo internacionalista, onde o internacionalismo era moi pouco dado a poder pensar desde as diferencias, non? Isto mudou co tempo, todo isto se fixo moito máis complexo. E desta maneira, María Xosé Queizán consigue facer polo menos unha trepia, facemos sempre a broma do triángulo, non é a broma, é unha referencia simbólica, así como ela pensa a muller, a lingua e a nación, a muller, a nación e a lingua, en realidade, en calquera das tres combinacións. Isto que aparece nestes textos. Non se pode pensar a nación sen as mulleres, non se pode pensar as mulleres en un lugar que ocupan no mundo, non se pode pensar as mulleres sen esa parte material que ven explicar Chestí e que nos achega Queizán os nosos tempos. Para mí foi moi sorprendente todo o proceso de edición, foi moi emocionante. Fixeno dunha maneira concentrada e creo que foi, ademais, unha sorte para min, porque entón os textos estaba todo o día con eles, non? E iba lendo, ia arrumbando, non, as cuestións ortográficas, pequenas correccións que había que facer neles, e iba pensando, que increíble, isto estamos explicando na clase agora con outras palabras, con outra moda teórica. Sabedes que hai unha especie de locura no mundo académico por falar de xiros e modas, e entón todo parece que é moi inaugural, non? Poder ler libros como este nos permite facernos cargo da herencia, porque nós non pensamos de cero, nos pensamos desde algo que recibimos e que podemos recuperar ou non, podemos estar de acordo ou non, pero recibímonos. E é un agasallo que nos ven dado, non? Eu pude facer a miña tese de doutoramento grazas a diferentes cuestións, pero entre outras o ensaio de María Xosé Queizán que me permitiu arrumbar o meu propio pensamento e a Lupe Gómez que me serviu para poñerlle titulares Mulleres atravesadas por unha nación. É moi emocionante ler estes textos porque en realidade se leen super ben, están pensados para un público amplo. É un público que ademais agora ten unha ocasión única, porque a recuperación destes libros non é arqueolóxica, non é unha peza máis que nos arrumbar e poñer no estante, porque agora temos a oportunidade de poder ler a esa María Xosé Queizán integral. Bueno, case que nos faltarán os artigos, xa veredes. Podemos ver estes textos que están aquí, canda a produción literaria do seu momento, deses anos, a súa produción literaria, e veredes que son ríos que van fluindo xuntos. É absolutamente impresionante. Pero, ademais, María Xosé Queizán ainda nos dixo un agasallo máis, que é a súa autobiografía. Gracias por ser esa primeira que escribir unha autobiografía publicada en vida, con esa valentía, con tantos datos, sen ter medo a explicar cal é a túa posición. Eu sempre digo que María Xosé Queizán é unha feminista rabudiña, intentando traducir así o que Sarah Ahmed chama feminist joy, non? Pero rabudiña nos vai moi ben, creo. Rabudiña no sentido máis productivo do termo. Temos agora a oportunidade, polo tanto, de ler esa María Xosé Queizán integral que non puderamos ler ata agora. Así que xa vos está esperando aí fora a librería,
para que vayades buscar os libros dos anos 70 e 80 e poidades poñer aí facer un plan de lectura para este verán que vai ser extraordinariamente proveitoso. No libro recuperemos as más evidencias, aparecen capítulos da muller en Galicia reescritos, recuperemos as más evidencias tamén reescritos. Evidentemente non repetimos os capítulos que xa estaban publicados, pero é unha evidencia de que María Xosé Queizán está revisándose continuamente, de que non está conforme ni consigo mesma, de que está procurando o lugar. É fantástico, é fantástico. E ao final de evidencias, todo spoiler. Se non queredes se vos conto o final do libro, podedes tapar as orellas xa. Sí? Podedes ler. E era é unha crítica, bueno, está falando sobre o epicureísmo, sobre a celebración. As feministas temos que promover o cambio social e unha vida máis xusta para todas as mulleres e homens. A maioría das mulleres teñen unhas relacións familiares e laborais que asatan a un carro de amargura e non lles permiten escapar. Ulo xardín, non hai xardín posible. Non podemos quedar reducidas a pequenas hortas, leiras para unhas poucas. O noso ideal é vastísimo e o paraíso real. Que maneira tan bonita de falar da emancipación das mulleres, non? Sen cancelas, pero ao mesmo tempo sempre facendo o seu responsable de tanto da situación das mulleres como da nación e da propia lingua. Para rematar, quixera decir que temos a sorte de que a literatura galega empeza as súas conmemoracións maiores de verdade, a das letras galegas, celebrándolle o cumpleanos a un libro. En realidad é que é fantástico, non? Vas polos países do mundo, vas a Cataluña mesmo, está celebrando derrotas, mortes, e nos celebrando cumpleanos de libros, non? Que ben que tamén podemos celebrar o cumpleanos de María Xosé Queizán regalándolle os seus propios textos nun novo formato, pero o agasallo non é só o libro, o agasallo é a vosa lectura. Grazas, María Xosé. Boas tardes, boas noites. Bueno, grazas por convidarme a poder participar deste momento. Isto non é un acto, isto é un momento un momento histórico, porque no caso de María Xosé Queizán a súa vida marca a historia do feminismo, por suposto en Vigo, que é un pouco do que nos pide a organización que falemos. Nese sentido, cando estive un pouco así buscando as cousas fundamentais que teria que decir, en realidad só teño unha, e é que cando se creou a Consellería da Muller xa en 1987 xa levábamos lido moito de María Xosé Queizán, xa levábamos en Bea escoitala moitas veces na radio, entrevistala nos xornais, tiñamos un contacto directo, un aprendizaxe pen con pen co seu pensamento, e ademais podíamos vela como vivía, como se comportaba con a coherencia absoluta. E eu creo que Vigo, que é unha cidade que ten sona de terse anticipado a crear estruturas institucionais para atender as problemáticas das mulleres, é que non iba a ser senón. Pero se en Vigo tiñamos efectivamente, na casa de María Xosé Queizán era o círculo feminista máis divertido e máis comprometido que eu recordo. Claro, eu son xa bastante maior e lógico que teña un recordo moi anterior. Eu recordo a María Xosé xa nos anos 70 escribindo cousas, dicindoas pola radio, compartindo, insisto, coas súas amigas, e era un lugar ademais onde te nutrías. Estou falando antes do 87, explicando por que no 87 o millón pasou o que pasou. Tal vez que sexa esa culpable de todas mis desdichas, como decía a canción. Porque, claro, isto pensei no agora. Sin ese premio non estaríamos preparadas
para asumir un proxecto como que, por exemplo, tiña algunha organización feminista de Vigo, como era Alecrim. En Vigo había un movimento feminista moi poderoso, co HM, logo, pues, coa CIGA, que ti mesma creaches, con Alecrim. Era unha cidade, cando eu, como periodista, tiña que dar información, sempre estaba pasando algo. No 84, a manifestación, ali no vello concello, como se chama aquilo, na Praza da Constitución, pedindo que o aborto se incorporase ao sistema de saúde. Hai fotos de Vitín de las Heras de toda esa etapa, e era reiterado, era permanente, estábamos con iso na cabeza. Cando hai a posibilidade de facer unha concellería, hai un programa feito, o programa da Casa da Acollida. Non fixen eu, eu sempre digo que foi unha man executora. Nunca me atribuín, porque non é verdade que eu tivese esa mente prodigiosa que fose que de inventar algo semellante. O que tivemos foi, xa éramos feministas, xa estábamos comprometidas, éramos non sei, a nosa inspiración, pois poder facer algo e eu creo que, bueno, que non vivo nese sentido de un certo exemplo, no sentido de que desde 1987 sempre a Concellería da Muller, logo a Concellería de Igualdade, nunca a eliminaron. E pasaron gobernos, pois, sí, do BNG, do PSOE e do PP, e sempre houve unha Concellería de Igualdade, sempre houve un personal dedicado a isto. Os servicios nunca se reduciron, ao revés. Hai un punto de partida, non digo que ela fose a orixe do feminismo vigués, pero sí foi moi importante porque nos nutriu de teoría e de praxe. Como sermos solidarias, como transmitirmos unhas ás outras, como aprendermos, como falar de lesbianismo cando esa cousa non se podía falar. Na súa casa se podía falar de todo. Na casa de María Xosé, que era un punto de encontro. Nunca atopei ningún clube en María Xosé máis interesante e máis divertido. Con Bea o comentaba hai un ratiño, porque ela era tamén unha gran mantedora, e de repente ali te podías atopar con mulleres moito máis novas, como Begoña Tamaño, con outras algo maiores, con Marga, cantas veces. Bueno, pois todo eso é peculiar de Vigo. Non sei se algún día se escribirá como historia, pero penso que é importante. Como é importante para mí foi o vínculo que sempre tiven entre feminismo e compromiso con Galicia. Eu aprendí o que aprendí de feminismo da túa man, da túa palabra, que sempre foi en galego. Nunca te fixen unha entrevista que non fose en galego. Eu que viña de fora. Non se me ocurría, nin tan siquera, é dicir, foi unha cousa que nunca se me pasou pola cabeza. Todas as referencias que eu tive desde o inicio do pensamento de ideoloxía feminista viñeron nesa lingua e para mí é absolutamente inseparable. E penso que algo tiveches que ver ti nesa cuestión. Por lo tanto, podería contar que te coñecía desde moito tempo antes de entrar no Concello, desde os tempos do teatro, que te presentei a Mantia, acordaste con Amanda, que te fixen 1000 entrevistas, que estiven contigo no nacemento de antes del silencio, de a festa da palabra silenciada, pero tamén a lectura, agora a relectura, e xa remato aquí, de Recuperemos as mãos, que veño a presumir, perdón, dedicado, pois a relectura emocionoume moito. Lín algo que me chamou moitísimo a atención, porque era unha anticipación tremenda. A ver se atopo, porque mira de como teño as notas, eu pensei que viña a falar da tal, porque non me acordaba, pero mira o que dice aquí. Esta é unha cita textual de Recuperemos as mans, página 138 nesta edición, onde ti sempre inquieta e interesada pola ciencia, porque o interesante de estar contigo e de aprender de ti é que o teu universo intelectual é esférico, non? E a literatura son as artes, e a música, e a ciencia, e a tecnoloxía. Bueno, pois ti decías, na página 138, o sistema de equilibrio da natureza estáse convertindo en desequilibrio. Os recursos naturais están sendo destruídos e a nosa saúde gravemente afectada. E a dotación de combustíveis a punto de se esgotar.
Ninguén de boa vontade pode negar que necesitamos unha nova orientación da ciencia e da tecnoloxía por interese de todos. Para unha vida máis amável, menos violenta, máis fermosa e creativa e que respecte a natureza do noso corpo. Dereito ao noso corpo. O eslogan feminista cobra aquí o seu total significado. Non se trata do reclamo do corpo obxecto do patriarcado lle deu, nin do corpo infecto que o platonismo e o cristianismo lle atribuíron, senón do corpo libre, san, completo e natural, criado para a vida, a comunicación, o prazer, a creación. Se isto non é ecofeminismo, non sei como chamarse, francamente, verdad? Entón, hasta nese ámbito había xa unha anticipación. Así que, pola miña parte, non houve máis tempo, se logo hai un coloquio podería aportar algo máis, e darvos as gracias por esta mullerenaxe, como lle dixemos no día do seu cumpleaños, esta homenaxe que sempre será repetible, verdad? Porque aquí vamos ter ocasión, eu espero, de seguirmos celebrando contigo, María Xosé. Moitas gracias, Monseñor. Bueno, pues como me apelido como un peto que me deu entón intentarei tampouco non alargarme moito porque moitas das cousas que tiña pensado dicir xa se dixeron e desde logo quero agradecer ao Consello da Cultura Galega que reedite estes libros porque como todas dixestes relelos agora encaixa perfectamente neste momento porque o pensamento de María Xosé evolucionou, é unha muller inconformista que sempre foi evolucionando, pero que foi tamén unha visionaria, que foi unha pioneira en tantas cousas que todo que escribira en 1980 hoxe nos pode servir de faro, de guía e nos pode servir para entender a realidade de Deus. Entón tampouco vou falar moito máis diso, pero Carme, cando se puxo en contacto comigo, pediume que falara un pouco do movimento feminista en Vigo, do feminismo que atopei cando eu cheguei a Consellería de Igualdade. Eu cheguei en 2007 e está aquí María Xosé falando da primeira Consellería da Muller, da tema, que chegou a existir polo movimento feminista que xa existía en Vigo. Ti definicheste como man executora e eu teño que dicir que me quedo con esa etiqueta porque eu entre 2007 e 2011 tamén me sentía man executora. Man executora do movimento feminista que era un movimento feminista moi forte que estaba unido pola loita por causas comuns nun momento no que tiñamos gobernos progresistas os que o movimento feminista estaba sempre reclamando, estaba sempre propoñendo cousas e a nosa responsabilidade non era esa, non? Era tamén ser man executora. E logo ese movimento feminista tamén pasados certos tempos viuse unido por o inimigo común, que ás veces une bastante máis o inimigo común que a causa común e logo vimos un movimento feminista que se manifestou, que loitou, que debatiu, que pelexou por unha lei do aborto en 2010 e aquí en Vigo, dende os principios dos tempos hasta que en 2010 se conseguiu esa lei do aborto houve un debate e houve unha pelexa que logo vimos como no mesmo 2010 entrou como apisonadora o Partido Popular no Parlamento Galego e apoiou xusto, aprobou a lei da Red Madre, que coñecimos como a lei da Red Madre e empezamos xa tamén a movernos contra este inimigo común que estaba botando para atrás tantas das pelexas e dos logros do movimento feminista. E logo, demostrouse, ademais, aquí en 2010, esa apisonadora nos pillou un pouco a todo o mundo, como con esta estrategia do shock que estamos vivindo agora mesmo tamén a outros niveis, e se aprobou esta lei, pero en 2013, a contrarreforma, precisamente polo movimento feminista, non chegou a materializarse, mesmo acabou coa carreira política de algún home que estaba moi convencido de que podía contrarreformar esas cousas. Entón, realmente estábamos nun momento no que ademais o movimento na rúa
era múltiple, era variado, era moi importante. Foi en 2008, por exemplo, cando a Marcha Mundial das Mulleres celebrou o seu primeiro encontro internacional en Europa, aquí en Vigo, despois de encontros internacionais en Nova York, en Delhi, en Lima. Chegou por primeira vez a Europa aquí en Vigo e non era casualidade, evidentemente. Un encontro internacional de Marcha Mundial das Mulleres se celebra aquí porque o movimento feminista, a concienciación social que existía nesta cidade era suficientemente importante como para poder organizar algo así que xuntase aquí en Vigo e en Galiza mulleres de moitas partes do mundo que ademais nos achegaban esa perspectiva do feminismo dende as loitas subalternas que podían encaixar perfectamente co feminismo nacionalista que tiñamos aquí en Galiza. Entón, sí que realmente nos atopábamos cunha cidade na que o movimento feminista era importantísimo e no que había ademais unhas institucións xa que acompañaban ese movimento feminista. Falabas da Consellería da Muller, que se dotou desde o primeiro momento, ademais, dos suficientes recursos para que seguise existindo. Falamos de cousas materiais que parecen menos importantes, pero o feito de que as traballadoras do Centro de Información á Muller fosen funcionarias, traballadoras públicas, fai que se manteña e que non, se un goberno decide pechar 70 e pico centros de información das mulleres nos concellos, pois o de Vigo non sexa un deles, onde había recursos para as mulleres e onde había ademais unha ferramenta que sí que creo que debe de ser única, sobre todo no seu funcionamento en Galiza, en España, como era o Consello Municipal da Muller, porque María Xosé foi vicepresidenta tamén. Un Consello Municipal da Muller onde estiveron representadas, pois a día de hoxe, eu creo que pasaron polo Consello máis de 50 organizacións de todo tipo. E estamos falando de organizacións e asociacións de todo tipo, realmente, porque estamos falando de partidos políticos, sí, pero estamos falando de sindicatos, estamos falando de asociacións de mulleres, das vogalías das mulleres, das asociacións veciñais, estamos falando de mulleres que tiñan e que teñen unha perspectiva, unhas necesidades, unhas preocupacións diferentes, pero que encaixan e que realmente nos permiten ter unha visión poliédrica do movimento feminista, das necesidades das mulleres, das reivindicacións das mulleres e que ofrecen ese espazo no que intercambiar e ese espazo no que unir reivindicacións e no que unir tamén loitas pola causa común e contra o inimigo común. E non é casualidade, hai uns anos polo 25 aniversario do Consello Municipal da Muller, que foi no 93, no de Fauto, sino que son de letras, pero máis ou menos. A Consellería de Igualdade presentou un documental sobre a historia do Consello Municipal da Muller, que creo que tamén é interesante recordar esas cousas, e non é casualidade que empece xusto cunha intervención de María Xosé Quizán, porque era unha figura fundamental, un referente, era xefa, diga o que diga, era xefa, sempre foi xefa, era un referente e era unha muller fundamental no desenvolvemento dos debates e das accións do Consello Municipal da Muller. Falabas tamén antes de razón e de emoción, e tamén iso fíxome pensar en como María Xosé sempre insistía e collendo así para eu teño a memoria de peixe, por iso tamén agradezo que se reediten cousas, porque eu ás veces leo cousas e logo as esquezo, pero teño un montón de libretiños con notas de cando era concelleira, e tomaba notas nas reunións do Consello Municipal da Muller e atopei unha nota na que ponía: María Xosé insiste na necesidade de que as mulleres feministas leamos e teñamos referente, sempre insistía niso, porque moitas veces, iso tamén o dicía Mónica Barro, feministas galegas, dicía iso do enfrontamento entre as traballadoras, as currantas e as intelectuais, non? As que escribían e as que pegaban cartazes. Era sempre un pouco... Pero que María Xosé todas nunha, non? É dicir, María Xosé é escritora de todo, ademais, pero tamén sempre foi activista
feminista, sempre se moveu e sempre fixo mover o resto das mulleres, pero tamén sempre contribuiu ofrecendo un corpo teórico moi accesible a todas as mulleres. O que dicía Elena de que este libro se pode ler facilmente, facíame lembrar a Aurita de Lorna, que contaba que nas vogarías da muller, nas asociacións de mulleres, rulaba a festa da palabra silenciada polas casas para mulleres que non tiñan o mellor acceso a esa formación teórica e que a tiñan grazas a unha publicación que foi tan importante como a festa da palabra silenciada. Se financió desde o Concello, se pudo manter grazas a mulleres en Madrid. Efectivamente, claro, é que realmente era moi importante, non era unha publicación, sino que era unha publicación que se integraba en todas as reivindicacións feministas das mulleres que nun momento dado non terían ido a Simone de Beauvoir ou a Virginia Woolf, pero tiñan a festa da palabra silenciada que les facía chegar ese corpo teórico que María Xosé Queizán insistía sempre que era tan necesario, pero non só o dicía, temos que ler, sino que era nos ofrecía ese corpo teórico que nos servía a todas tamén para poder ir a práctica feminista cunha conciencia de ser muller galega, cunha conciencia de clase que ela nos trasladaba, non? a través deses textos. Claro, estamos falando da festa da palabra silenciada e xa saí tamén en varias ocasións, non? O silenciamento. Da miña época de concelleira, con respecto a María Xosé Queizán, eu creo que non podo non falar, igual xa non falo de nada máis, para non estender moito, pero non podo non falar da proposta que xurdiu do Consello Municipal da Muller, ainda que a levase eu as reunións porque era a unha executora, a proposta do Consello Municipal da Muller que conseguiu 365 apoios para solicitar a entrada de María Xosé Queizán na Real Academia Galega. Eses 365 apoios de mulleres que coñecían a María Xosé Queizán como activista, como escritora e que sabían que merecía estar aí na Real Academia Galega. Todo o mundo sabemos como acabou a cousa, non? Non vou facer spoilers, non fago spoilers, isto como Titanic, xa sabemos como acabou a cousa. Pero fronte a esa proposta, certo, e Fran Lorenzo dixera daquela no seu blog, fronte a esa proposta a maior resposta que atopou foi o silencio. Houve un silencio enorme fronte a esa proposta. Propúxose, e claro, realmente que ian dicir? Entón houve un silencio outra vez, igual que o silencio fronte ás súas primeiras publicacións, que cando non había silencio había hostilidade moitas veces, pero neste caso houve silencio. Houve silencio fronte a esa proposta, pero ao mesmo tempo o que pasa moitas veces coas accións desenvolvidas pola propia María Xosé ou arredor dela é que son como mover a mesa para desfacer o puzzle, non? Se desmonta todo e entón hai silencio fronte a iso, pero tamén hai moita resposta. Entón, claro, houve silencio, pero tamén supuxo que se levantasen, se erguesen moitísimas voces. E puidemos ler apoios, puidemos ler artigos de Marga Romero, de Fran Lorenzo, María Reimóndez, ata chegar a un manifesto ou súas cadeiras celebradas de máis de 50 persoas que puxeron en riba da mesa, que puxeron de manifesto: podedes estar parados, pero isto é o que hai, non? E iso durou, non? Porque logo a SEGA tamén, pois tamén sacou o seu manifesto das espandallos, non? Dicindo calquera reclamación que se faga agora mesmo de visibilizar as mulleres galegas no noso sistema literario ten a débeda coa orixe da reivindicación feminista de que María Xosé Queizán entrase na Real Academia Galega. E todo ese proceso foi ilusionante por iso, non? Ainda que, bueno, podíamos
ter momentos de inseguridade, de dicir que hemos conseguido, non? Pero tamén teñamos momentos de dicir isto non, non? Pero foi moi ilusionante tamén por iso, non? Por como serviron moitas veces as palabras de María Xosé para mover, para mobilizar, para falar, para reclamar, non? E creo que este foi un exemplo moi importante. Tamén é certo que teño que dicir que a mí o que me encantou foi cando María Xosé dixo non, eu non quero entrar. Agora xa creo que xa chegou un momento en que podo dicilo, non quero entrar aí, non? E creo que eso foi mesmo me gustou máis que todo o anterior, non? Porque é ela, non? É ela a persoa inconformista, que tamén o dixeron antes, non? A persoa inconformista, a persoa que nunca está cómoda, que sempre busca outra cousa, pero, sobre todo, ela pode que non estea cómoda, pero para min ten unha virtude maravillosa e un talento para poñer incómodos aos demais, para que moita xente se sinta incómoda coa súa palabra, silenciada ou non, e cos seus silencios tamén, non? Esa incomodidade é o que fai que tamén se movan moitas cousas, e o que nos ofrece ese espazo para poder ir metendo a patiña, non? Pouco a pouco, e ir conseguindo cousas. E claro que era xefa, e claro que estaba aí sempre petando, non? Nas conciencias de todo o mundo. Realmente, bueno, esa unidade do movimento feminista en Vigo, con todas as fendas que poidan xurdir, porque, bueno, temos debates que ás veces abren fendas, que logo se pechan, bueno, pues a través desas reivindicacións comuns ou a través desas loitas comuns, non? Pero precisamente esa falta de acomodamento, esa falta de conformismo, esa permanente evolución, creo que realmente nos serve para mirar en perspectiva o pasado e aprender, pero tamén nos serve para o futuro, sobre todo en un momento como este, ¿no? Nos serve para o futuro porque é un faro, unha luz no que vemos que se poden entrelazar camiños e que se pode seguir loitando, e a proba é como estamos recuperando agora mesmo un texto publicado en 1980, todo o mundo coincidimos e todo o mundo estamos de acordo na súa vixencia actual e no que nos pode servir no presente e para seguir camiñando no futuro. Así que moitas grazas polo acto, por convidarme a participar, que me permitiu a vez recordar moitos momentos con ela, e moitas grazas, por suposto, a María Xosé Queizán. Bueno, en relación con esto, no quiero falar de mí porque me parece feo todo esto, pero en relación con esto de la academia, pues quiero decir algo. Soy una escritora polígrafa, quiere decir que cultivo todos los géneros. Non hai ningún académico galego que faga isto. É dicir, que non é que non este na academia por falta de poder, por tal, sino, bueno, por un motivo que me entusiasma, además. O motivo me gusta, porque eu non debezo por ser académica, sin embargo, si debezo por chamar a atención e por decir, cuidadito. Entón, en ese sentido, pues estou satisfeita da miña e tranquila na miña vida, non teño ningún debezo de ser académicas ni nada desto, pero de calquera modo tamén digo que teño que decir. Bueno, moitas grazas.